Mira, a sinopse é dicir, a historia é que 4 personaxes se montan unha festa, punto, non? Eso que vai ver o espectador, vai participar dunha festa na que vai haber música en directo, música enlatada, vai haber o que pode atoparse en calquera festa, non? O que pasa é que se fala, eso é a vía directa, logo tanxencialmente unha metáfora do que nos está pasando, non? Fala desta idea que nos venderon, non? Desta cousa tan pura de, bueno, xa está, estamos nacestes coa democracia, isto xa vai como un tiro, non? Vai ser super fácil, porque xa houve xente que se preparou para eso, e vos, con que fagades o que tedes que facer, vos portades ben e tal, xa está. Formo parte da Asociación Teatral Farrapo, que é unha asociación de teatro amador, e fixemos un primeiro espectáculo, foi ben, e entón xa acabou un e xa teño ganas de entrar noutro, non? A veces, incluso antes de acabar un, xa teño outro en mente. E nada, despois de acabar ese, fixemos unha pequena convocatoria para un obradoiro duns días, e viñeron estas 4 persoas que agora forman parte da Feroz, e o obradoiro foi moi ben, e dixemos, bueno, aquí hai algo. Eu teño unha idea, dende había un tempo xa, para montar algo, o concepto, basicamente, e dixen, bueno, pois, probablemente sexa o momento de sacar isto adiante nun circuito profesional, pero, bueno, a premisa era non ter a preocupación de si a ser rendible, si a xente ia querer mercar a entrada para ese espectáculo, non queríamos falar desto, non? Sí que me interesa falar de cousas que nos tocan directamente, creo que é onde se atopa máis facilmente a verdade, non? Este espectáculo fala realmente de nós, non? Dun xeito así un pouco global, extraído, con experiencias persoais e non, con cousas inventadas e non, pero fala de nós, da nosa vida, entón así é sí que é máis puro todo eso, non? Sí que sale de nós e vai directo, e ademais é un espectáculo como moi artesanal. Bueno, hai moita reflexión detrás deste espectáculo, por exemplo, detrás dos outros. Eu os de Matrioska non os dirixín, escribín Manabui, pero non dirixín ningún deles, pero sí que a liña é bastante parecida, bueno, nos reflexionamos sobre un tema do que queremos falar, e eu creo que toda esa reflexión se traslada directamente ao público, non é inevitable, que tamén ten que ver con esa sustancia do poético, non é un recital poético, pero hai algo de poético aí, hai algo de estética, hai algo de testemunho real, entón todo eso sí que remexido dá unha perspectiva distinta da realidade, e eu creo que é normal que te deixe pensando porque te plantexas as cousas dende un punto diferente. Hai cousas que veñen do entrenamento actoral e está moi ben, e hai outras que veñen da vida e tamén está moi ben, non? Neste caso, estas 4 persoas son perfectas para traballar xuntas, ademais, coñecíanse de antes, son amigos, agora somos todos amigos xa despois de tanto tempo, e traballan, é como unha explosión todo, hai unha enerxía aí que flúe e que fai que todas as outras cousas que son máis técnicas, que o mellor, bueno, está a metade e metade, Inés e Gustavo si fixeran teatro de antes, e logo están Lolo e Bea que non, pero as cuestións técnicas púlense enseguida cando hai algo que contar e sabemos como queremos contalo, non? Que é o que pasa aquí. Casi sempre penso isto para min, non? Como me gustaría verlo a min, e a min, neste caso After Party, pensei para que falase dunha xeración que, bueno, non sei se atopamos a vía para comunicarnos realmente, non? Porque sempre se fala da posverdad, todo isto, todo este envoltorio do que realmente é a nosa vida. Somos nós os que estamos no medio de toda esta batalla, non? E sempre se utilizan as palabras en contra nosa, non? Para convencernos, para facernos estar quietos. Utilizar a palabra para o contrario debería ser sanador, non? Debería ser unha arma para nós. Entón, bueno, a arte é unha arma tamén, non? Eu creo que chega o momento de empuñala, de tomar a iniciativa, non? Estamos como moi parados.